deixalas como este según as circunstancias do momento. Despois do pleno en Taboada, a oposición valorou o plan de axuste presentado na sesión e a votación en contra de ambos os dous grupos. Dende o BNG votamos en contra deste plan de axuste que se presentou neste pleno extraordinario por parte da equipa de goberno do Partido Popular en Taboada, entre outras cousas porque significa cargar todo o que foi a mala xestión destes últimos anos no que é os veciños, non? Entonces plantéxase unha subida de tasas en 3 anos que implica unha subida de 45 euros por veciño, o que implica máis ou menos unha media de que cada casa terá que pagar o ano uns 125 euros como mínimo, non? Hai de destacar que unha parte do plan de axuste se base simplemente no que é como xogar a lotería, é dicir, unhas expectativas dun parque eólico que se conta que se instale nos montes que hai aquí ao lado de Taboada, no San Cristóbal concretamente, e que, bueno, xa se leva anos con esa tramitación e vai avanzando moi lentamente, pero creo que todos somos conscientes de que nos últimos tempos é moi difícil ver un parque eólico en construcción e todo parece indicar que nos vindeiros anos ainda tardaremos en velo. Entonces, que se contemple eso para salvar o plan de axuste tamén nos parece que é unha falta de rigor económico e, sobre todo, de seriedade de cara a ter un proxecto para o que é o noso concello. Creo que a situación económica actual e dos veciños de Taboada non está en condicións de ter que pagar esos 250.000 euros a entidades bancarias e aínda por riba darlle crédito ao concello nunha cantidade tan importante como é $500.000 de euros. Nos consideramos que se trata dunha actuación aislada que se debería coordinar ca actividade presupuestaria. Consideramos que posiblemente sexa tamén unha actuación ou unhas previsións bastante inxustas porque se fai a cargar sempre aos mesmos os contribuyentes que a carga que agora mesmo conta o Concello de Taboada. Consideramos ademais que posiblemente se faga unha especie de hipoteca para o futuro de Taboada e para as previsións de inversión e desde logo unhas previsións pouco realistas porque hai unha serie de partidas que se prevén como ingresos que posiblemente señan contingentes. Non está claro como pode ser o tema dos parques eólicos, é o que podemos decir en relación con este plan de axuste.